Esta obra, iniciada hai unhas semanas e xa a piques de concluir, permitirá mellorar a accesibilidade tanto ao Paseo Marítimo dos Areos como á Rúa Anxo Rei Ballesteros. A supresión dun dos accesos permitirá a execución dunha plataforma central no aparcadoiro, eliminando os riscos que supoñía ata o de agora o feito de ter que camiñar pola estrada para acceder aos vehículos estacionados. Reforzarase tamén o alumeado e ampliarase o paso de peóns, que contará tamén con dispositivos sensoriais. Suprimir un deles para así mellorar a accesibilidade tanto ao propio Paseo dos Areos como ao acceso aos propios vehículos, xa que antes, para poder acceder aos vehículos, pois había que andar sorteando polo medio da estrada, correndo os graves riscos de ser atropelados. A parte diso, o que vai haber? Pois vai haber unhas melloras no que é na accesibilidade universal, para que toda aquela xente con problemas de mobilidade reducida, pois e con problemas de visibilidade, pois tamén, xa que se vai dotar de pavimento no que con medios sensoriais. Ao mesmo tempo, vaise dotar de iluminación de seguridade tanto vertical como horizontal, xa que vai haber luces. O paso de peóns vai a ser ampliado considerablemente respecto ao que hai hoxe en día e vai haber iluminación, é dicir, vertical, que vai a facilitar esa seguridade. Tan só se reducirá unha praza de aparcamento para habilitar unha destinada a persoas con mobilidade reducida. Redúcese o número de prazas nunha, porque hai aquí nas inmediacións unha praza para xente con mobilidade reducida, pero non está adaptada ás súas necesidades. De feito, é evidente que cando unha persoa baixa do coche non ten onde pousar a súa cadeira de rodas. Por exemplo, aquí vai ser a primeira praza, esta de aquí, a primeira de acceso á man esquerda, na que vai contar ademais cunha rampa aí ao seu carón para poder depositar a súa cadeira de rodas e incorporarse ao mesmo. A obra enmárcase no Plan Municipal de Mellora da Accesibilidade e suporá un investimento de algo máis de 30.000 euros con fondos propios.